A Dirección Xeral de Saúde Pública da Consellería de Sanidade informa que na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia é de 1096. Deles 244 son da área da Coruña, 206 da de Lugo, 179 da de Ourense, 80 da de Pontevedra, 231 da de Vigo, 130 da de Santiago e 26 da de Ferrol. Do total de pacientes positivos 15 están en UCI, 42 en unidades de hospitalización e 1039 no domicilio. Polo de agora en Galicia, un total de 178.512 persoas curadas, registrándose 2.636 falecementos.